Cada vez que miro cara abaixo e vexo os zapatos que levo, ven á miña memoria a miña clase de primaria. E me invade a nostalgia deses pés que corrían por ese patio e por eses corredores. Aquel curso aprendimos moitas cousas, pero a máis importante que poñerse nos zapatos dos demais é a clave para cambiar o mundo. O ano pasado, o profe dixounos escoller o nome. Os dragóns. Os de quinto chámanse os leóns. Ei, feroz como o noso tío lobo do hemato. Ese sí que feroz, non estes bichos. A ver, alguén ten algunha proposta máis que non sexa un terrible depredador? Podemos ser os cuocas. Os que? Os cuocas, di o meu irmán, que é coñecido como o animal máis feliz do mundo. Ah, sí, vino por la tele. É un bichiño moi simpático, que tes sempre un sorriso. De bichiño nada, é o único membro do xénero Cetónix. É do tamaño dun gato doméstico, herbívoro e principalmente nocturno. Hai que sair de caza un pouco máis. Ai, encántame! Non vos encanta? Historias e máis historias relatadas por papá camiño da nosa escola. Un día, A nosa profe contábanos que no mundo hai moitos países onde os nenos e nenas camiñan descalzos cos zapatos na man para non gastalos de camiño á escola. Aqueles relatos parecían moi afastados no tempo e case imposibles, mais eu mirei cara abaixo por primeira vez na miña vida para mirar uns pés vestidos e quentiños, que, de súpeto, sentín moi privilexiados. Bueno, lembrade que mañá temos a primeira saída do ano, vale? Entón, vamos a ir pola porta de sempre, a hora de sempre, e xa sabedes que imos ao Museo de Belas Artes, que o temos aquí ao lado. Sabedes que temos a exposición de María Curriña, unha pintora que estivo aquí en Coruña no século XIX, vale? Que rollo, imos ver cadros. Poderíamos ir á praia, que tamén a temos preto. Ou ao Burger King, que a gastronomía tamén é arte. Cuocas. Cuocas! Bocas, están todos estes rapaces. Ai, Dios mío. E alá fomos, en fila india, non sen queixarnos todo o rato por ter que camiñar. E iso que o Museo de Belas Artes estaba no noso barrio. Éramos un pouco dramáticos. Aínda podo escoitar alucinando aquela frase que nos dixo a profe, e que tanto emprego eu agora na casa. o mundo cámbiase camiñando. Pero mira que sodes queixitas. Mirei na internet e a exposición que imos ver chámase Superpoderes. Superpoderes? Veña, supervelocidade! Fitipaldis, que tos aí? Pero irá modo, rapaces. Ola a todos e a todas e benvidos ao museo. Son Laura, unha das educadoras, e estamos aquí no Museo de Belas Artes onde imos disfrutar dun montón de cousas. Eu son Claudia e vou a ser a vosa guía hoxe, aínda que algúns dos alumnos de sexto serán quen vos expliquen algunhas das obras. Eles traballaron moitísimo para que aprendamos a abrir os ollos ao mundo da arte. Sabedes o que é un marco? O meu primo! Non,
Referímonos a iso que rodea o cadro, que normalmente está feito de madeira e que sirve para darlle, mellor apariencia, pero que ademais sabedes que os marcos son como unha xanela que están aberta ao mundo, que nos fan viaxar. Pero para viaxar temos que ter os ollos ben abertos. E así os levamos, a piques de saírse das concas, por esa entrada e eses corredores enormes daquele edificio tan estrano, cheo de cadros que parecían un pouco serios. Había algún que parecía que te seguía coa mirada. Todo despertaba a nosa curiosidade, mais nada nos despistaba do obxectivo, a planta terceira, a exposición de superpoderes. A autora viaxou durante moito tempo por distintos lugares, por zonas desfavorecidas, representando na súa linguaxe artística hiperrealista unhas escenas que deron a volta ao mundo. Son unhas imaxes que transmiten muchísima forza. Pero unha cousa, como que superpoderes? Aquí dos superpoderes non hai nada de nada. Bueno, tes razón. O probable é que esperasedes ver a Muller Maravilla ou a Super Mario. Pero o título da colección que pintou a autora é Superpoderes, non superheróis de ficción. Este cadro chámase Invisibilidade. Esta nena pobre e sin familia vivía nunha aldea de Senegal. Era invisible para os ollos das familias con cartas. Describíronnos o superpoder de comunicarse coa natureza ou a fortaleza necesaria para camiñar fuxindo dunha guerra. Todo con lenzos preciosos nas diferentes fases desta pintora, mais parece que non todo o mundo comprendía totalmente o que pretendía coa súa obra. Pois eu creo que se soubera pintar a Xidorán pintaría outras cousas. Futbolistas, ilustradores, dragóns, non xente con zapatos rotos ou descalzo. E se foses ti o que está nos zapatos desa nena, pecha os ollos, pecha os ollos. E agora a ver como que me dis, se sintes o frío, a xente que te deixa atrás, a xente que non pensa en ti, coa dúbida de se vas poder comer, ou se vas poder dormir, de se vas poder axudar os teus irmáns, os teus amigos, con todas esas dúbidas. Pensa un poquinho e ponte neses zapatos. Aquela noite non dormín ben. A imaxe do cadro daquela nena cos zapatos rotos repetíase na miña cabeza, ata que o meu soño cobrou vida. E vin o seu rostro, o rostro fermoso dunha nena como calquera outra, que non levaba ese calzado por gusto. No meu soño, eu sentábame con ela, regaláballe a miña merenda, mirando o seu sorriso, e quixen darlle algo máis. A mañá seguinte, despertei chorando. Xa sabedes que hoxe temos moito que facer. Hola. Ei. Estás ben? Sí, perfectamente, perdón por o retraso. Vino un pouco máis amudiño do normal. Sabedes que? Creo que a excursión de antes foi a mellor do mundo. ¡Cuoca! Sabes que? Cando era pequeno, trouxeronme aquí andando desde o colexo. Gústame vir de cando en vez. E hoxe estou contento de estar aquí contigo. Ese día descubrín que tiña superpoderes.
Música